De cando en vez, o corpo precisa unha pausa para volver a conectar consigo mesmo antes de retomar a rutina. O corpo pídeche desconectar. Presentamos unha técnica infalible de renovación física e mental para todas as idades. Presentamos a Amorrazoterapia. Con máis de 50 séculos de historia e tradición, a Amorrazoterapia está indicada para topar lugares no teu interior que aínda non coñecías. É moi boa para as pernas e tamén para o corazón. A súa recoñecida fórmula está especialmente recomendada para regular desordes alimenticios. E, ademais, fortalece as raíces coa terra e cos seus máis apetitosos froitos. Parece increíble, pero a Amorrazoterapia ten a capacidade de conseguir que soñes en necesidade de dormir. Teñas a idade que teñas. E incluso cabe a posibilidade de que poidas viaxar no tempo. Isto axuda moito a relativizar os problemas da semana. Cando unha persoa precisa falar consigo mesma para coñecerse mellor, Amorrazoterapia. Cando está farta de si mesma e o que quere falar con calquera das consigo, Amorrazoterapia. Sí, trátase dunha técnica moi completa. De feito, recomendas incluso para persoas emprendedoras que buscan ideas frescas para o seu negocio. Ou para aquelas que perseguen novas metas na súa vida. Iso sí, debes ter en conta que non é apta para ti se tes alerxia a adrenalina. E tamén que cabe a posibilidade de que ao día seguinte te levantes con maniotas. Polo resto, podes practicar en soidade, en familia ou na compañía de calquera ser mitolóxico. Sí, en Amorrazoterapia temos visto de todo. Non me entendas mal, non é nada do outro mundo. Aínda que o poida parecer. Por último, para levar a cabo unha sesión de Amorrazoterapia, precisamos tres metales: ouro, prata e bronce. Non te preocupes, temos abondo. Queres darlle ao corpo o agasallo que se merece? Amorrazoterapia. Todo o que necesitas está no Amorrazo.